Veña, estamos no IDIS, no Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago. Chegou puntual a boa. Sí, mira, púxeme o traxe de César Goldi para un pouco pasar de incógnito. Despois ali xa me cambio. A ver se nos deixan pasar. Veña. Onde haberá que estar? Vamos aquí. A ver, ti, método tradicional, que non temos tarxetiña ni... Mira, Toño Salas. Hola, Toño. Que tal? Moi ben. Coñecedes isto? Non? Non, pero gustaría... Non coñecedes o magnífico xardín xaponés? A ver, dímolo ben. Do Iris. Cocos y dinosaurios, pelacantos y mamuts, el próximo en extinguirse puede que seas tú. Así que evoluciona, mueve el genoma. Así que evoluciona, no es una broma. Pro tempo da conversa temos connosco a Antonio Salas, que é investigador da Facultade de Medicina da Universidade de Santiago e que tamén traballa aquí, onde estamos, no IDIS, no Instituto de Investigacións Sanitarias de Santiago. Moi boas tardes, Antonio. Moi boas tardes. O teu gusto pola xenética de poboacións, que é a túa especialidade, veu de cando facías a carreira de bioloxía e, ademais, cun profesor que hai non moito tivemos en efervesciencia. Sí, efectivamente, teño certas débedas camiña da facultade non solamente cun profesor, pero bueno, en particular é interesante e importante mencionar a Gonzalo, que foi un dos que me inculcou a pasión pola xenética de poboacións. Gonzalo Álvarez. Gonzalo Álvarez, exactamente. Nos queremos, pois, que non escoitou a entrevista que lle fixemos a Gonzalo Álvarez, o que ten que facer é ir rapidamente, despois de escoitar isto, o noso podcast, e escoitar, porque Gonzalo Álvarez nos estivo a contar o seu estudio sobre a xenética dos austrias, estudios que misturan a historia coa xenética. A xenética que está por todos os lados, e as poboacións. Ese é o teu eido de traballo, e compre explicar antes de nada que, inda que podemos parecer moi diferentes, somos moi iguais e xenéticamente somos un 99,9% todos semellantes. Vos o que vedes é precisamente as pequenas diferencias que hai nunha poboación entre persoas, pero maioritariamente somos iguais. Sí, efectivamente, eso ten que quedar claro dende o principio. A maior parte do noso xenoma é igual, o noso ADN é exactamente igual en todos os individuos das distintas poboacións do mundo, non? Pero efectivamente hai pequenas diferencias e iso que explica a variabilidade que existe en nós. Se fóramos todos iguais, pois sería moi aburrido. Claro. Porque o xenoma é un mundo, é un universo, non? Estamos falando de miles e miles e miles de letras, de millóns de letras, donde están escritas casi todas as historias, é unha especie de mosaico de historias da historia da humanidade, non? De aí 200.000 anos. E todo eso está escrito aí. Nos adicámonos precisamente a investigar esas historias. Algúnas teñen que ver pois co mundo da biomedicina, outras teñen que ver co mundo forense, outras teñen que ver co antropoloxía molecular, pero todas as historias esas están escritas aí. E un pequeno matiz que quizáis é importante tamén mencionar é que non todo o que somos, por suposto, está nos xenes, non? Sino que tamén, a pesar de que nós temos diferencias entre nós, a nosa variabilidade xenética non solamente depende do xenoma, desas pequenas diferencias, sino tamén da interacción co ambiente, non? A boa está fascinada desde que chegamos ao IDIS con todas as cousas que veu. Sí, incluso hai un xardín interior con bambús, non sei, estiven esperando a ver se saía un oso panda ou algo. Sí, na entrada. Para que nos enseñara os pulgares. Fascinante. Mira, falando de pandas, quería facerte unha pregunta, Toño. Podo chamarte Toño? Por suposto. Sí, mira. Ti, se agora te regalan un coche e te dan a escoller, que preferirías? Un Mercedes último modelo ou un Panda? Seguramente un Panda. Pero, a ver, non, un Panda cun maleteiro grande. Eu necesito un bo maleteiro. Xa pides moito. Bueno, e se o Panda fose rosa, preferiríalo igual? Bueno, non teño ningún tipo de conflito cas cores. E iso está moi ben. Por que pasa isto cos coches e non pasa cas persoas?
Home, o de Rosa está ben traído, porque eu nunca entendín porque os que defendían a supremacía chamábanse raza branca, cando somos máis ben rosados ou alaranxados. Hai que falar con propiedade. Sí, ese é un problema. Teño convencimento de que unha boa parte dese sentimento racial se solucionaría con información. O racismo ven do século pasado, nace desa necesidade que temos nós de clasificar cousas, non? No caso do racismo, están dándolle importancia a unhas características que son meramente superficiais, non? Que é o que estaban falando agora das cores dos coches, non? Eu podo ter dous Mercedes magníficos, un é branco e outro amarelo, pero o Mercedes é o mesmo, non? Pois na casa do racismo pasa exactamente o mesmo. Digamos que a cor da pel é unha carcasa, simplemente unha carcasa, pero todo o demais, digamos que compartimos absolutamente todo, non? E ademais somos todos mistura, porque cando xa hai tempo tivemos aquí a un xenetista que ben coñeces ti, que é David Comas. El estudiou a xenética do pobo xitano e conseguiu información desde a súa orixe en Egipto, e como chegando a Europa pois iba facendo un pequeno grau de mistura polos sitios polos que pasaba, hasta chegar, por exemplo, a Península Ibérica. E el dicía, pois no xenoma dos xitanos hai unha parte de ADN que non é xitano. Entonces, pola mesma motivo, nós temos unha parte xitana, probablemente máis pequeniña, que temos todos. Somos esa mistura. Se vos colledes e mirades, o atopades. Sí, sería relativamente, cas tecnoloxías que usamos hoxe en día, é relativamente sinxelo facer ese tipo de experimento, non? Mirar como é o noso xenoma. Un non pode inferir o que ten no seu xenoma se non mira para el, porque as características físicas non reflicten todo o que un ten no xenoma. Hai unha historia moi interesante que eu moitas veces falo dela, dun deses que se dedica a vender esa idea da supremacía branca en Estados Unidos, que se someteu a unha proba de ADN. Resultou que ademais foi moi mediático en Estados Unidos, someteu a proba e resulta que no seu xenoma pois tiña unha porcentaxe importante de ADN africano, non? Era afroamericano e non o sabía. Exactamente, tal cual. Físicamente, pois, bueno, non aparentaba ter unha porcentaxe importante no seu xenoma de material xenético africano recente, non? Porque no fondo todos somos africanos, pero bueno, esa é outra historia. Así todo a xentiña como é, porque ter que esperar a que veñan os análisis xenéticos a demostrar que non existen as supremacías tamén dá moito que pensar de como foi a humanidade ao longo da súa historia, non? Os estudios aqueles dos craneómetras americanos que querrían demostrar que os brancos eran superiores a outras razas porque tiñan o cráneo máis grande. Esquecíanse do tamaño do cráneo dos elefantes, por suposto, non? Falando da tua especialidade xenética de poboacións, o importante é poder comparar, porque se temos só un xenoma non nos dá información, e o que dis, esa parte que nos fai diferente é diferente versus un grupo máis amplo. Estamos falando agora de características físicas, pero isto tamén é así nas doenzas, nas enfermedades, porque agora sabemos que hai tratamentos que van mellor unhas persoas que outros pola constitución xenética, e iso é un gran avance, ou doenzas que en algunhas persoas son leves e noutras son moi graves. E vos, o que tedes estudios, por exemplo, moi recentes, o meninxite, que facedes con Federico Martinón, que tamén pasou por estes micros, nos que analizades un segmento de poboación e vedes precisamente cal é máis vulnerable xenéticamente. Exactamente, eso tamén é parte da variabilidade xenética no noso ADN. Acaba de pasar por aí Anxo Carracedo, acaba de verlo pasar así, mirou así isto. Pois mira, pois sí, no caso da meninxite que falabas, pois efectivamente tamén hai individuos, rapaces, que nacen con certa susceptibilidade xenética a padecer unha enfermidade severa, non? Que moitas veces incluso deixa secuelas moi graves nos nenos. Incluso poden morrer de meninxite, non? Mentras que outros pois non les pasa nada ante o mesmo patóxeno, o sea, é o mesmo patóxeno, sin embargo, uns nenos evolucionan moi mal e outros nenos evolucionan moi ben. Ten que haber algo no ADN dos pacientes que fai que efectivamente uns estén máis protegidos, non?
En eses estudos que se chaman caso control, no que comparades unha poboación control sana con unha poboación doente, intentades ver que son diferentes, aparentemente parecen moi sinxelos, pero realmente son moi complicados, porque atopar exactamente esa parte do xenoma que é estrictamente dos que teñen esa doenza, esa problemática, comparada con normal, hai moito ruido, hai moitos datos, isto é o que se chama diferenciar o que son os datos relevantes do ruido. É un traballo moi sutil e que ten, sobre todo, moita matemática. Ten moito de... Hai que descartar sempre o ruido de fondo. En teoría, o concepto que hai detrás é tremendamente sinxelo. Collemos casos, o sea, individuos pacientes que teñen unha enfermidade, comparamos con individuos que non teñen esa enfermidade, que son os controles, non? Entón, aparentemente, moi sinxelo, que hai nuns que non existen nos outros. Pero, así como concepto moi sinxelo, na práctica se complica moitísimo porque hai moitos ruidos, moitos factores de ruido. Casi todos teñen que ver con o tema poboacional. As poboacións de controles non teñen por que ser exactamente representativas dos casos. Hai que buscar os elementos de risco nun universo de variabilidade xenética. Entón, andar buscando por aí é complicado. E sí que precisas de moitas ferramentas analíticas, non? Estadísticas, bioinformáticas, que permiten facer moitos contrastes de hipótesis e demais. Sí, hai moito traballo dese. Traballas moitos campos, porque falaches do campo da medicina, pero hai outro campo que é entender a nosa historia, a nosa historia como especie. Tanto, por exemplo, en Europa como en América. Por exemplo, traballos vosos nos que vos participastes axudaron a entender como foi o desenvolvemento da especie humana en América, porque non se sabía si parecía un misterio para os antropólogos como foi unha colonización, bueno, isto antes de Colón, no, pero como foi unha expansión do xénero humano en América tan rápida. Decía, isto non pode ser posible. Vos chegastes os xenetistas a analizar as poboacións e vedes que sí foi posible, que sí foi así. Como chegamos a América antes de Colón? As teorías estaban aí, hai teorías de lingüistas, hai teorías de antropólogos, de paleontólogos, non? Pero cando irrumpe a xenética aí, pois evidentemente é un material de traballo moi interesante para descifrar que sucedeu aí, non? Sí que se sabe que América se poboou polo norte, pola zona do noreste de Asia. Houve unha zona aí de incubación xenética. Incubación significa que aí conviven poboacións que se están reproducindo, están medrando en canto a tamaño efectivo de poboación. En algún momento pois ven a posibilidade de cruzar polo estreito ese de Bering e de descubrir novos espacios, non? De colonizar novos espacios. E as poboacións se van movendo, empezan a moverse, pero a sorpresa é que ademais se move moi rápido. Hoxe en día sabemos que moi probablemente tardaron menos de 1000 anos en colonizar toda América, de norte a sur. Como chegades a saber? Imagínate que ti eres capaz de analizar a variabilidade xenética de poboacións que están no sur, no cono sur de América, non? Ti podes ver canta variabilidade se acumulou en esas poboacións, canta variabilidade xenética se acumulou nesas poboacións con respecto á variabilidade que cabería esperar si estiveran no norte, non? Canto se acumulou dende que presuntamente empezaron a migrar dende o norte. Porque a acumulación de variabilidade xenética é unha especie de, nos decimos, de reloxo molecular, non? Hai un tic-tac aí no noso xenoma que está acumulando variabilidade xenética. Se non somos capaces de cuantificar canta variabilidade se acumulou nesas poboacións, podemos aplicar un factor de conversión para convertir esa variabilidade en tempo. Entón, nos podemos saber que para acumular esa variabilidade que nos observamos, pois seguramente non foi necesario máis que 1000 anos. Ajá. O sea, que estudiades o xenoma de poboacións actuais e vos dan información desa historia evolutiva, porque sabes canto tempo se tarda en evolucionar determinado característica, e vos sirve de reloxo molecular, e podes inferir esta información. Está unha vía de ataque, pero agora
tamén, e vos tamén tedes feito cousas, tamén se pode secuenciar directamente ADN antigo. Sí. E vos follestes seca con unha momia inca, Sí, sí. e sacoestes directamente, é como, ese sí que xa é unha viaxe directamente ao pasado. Totalmente. É como se estiveses no pasado e lle digas, lle facedes a probiña esta de CSI a unha persoa de hai Sí, 500 anos e o analizades. Eso é como abrir unha porta ao pasado, non? É algo maravilloso. Eso de poder coller unha mostra antigua de hai 500 anos ou de 5.000 anos ou 6.000 anos, porque tamén traballamos con OTSI e con outras mostras con ADN antigo, non? Temos varios traballos de ADN antigo, que é esa especialidade, non? Que traballa eses restos ancestrais. É como abrir unha porta ao pasado, que é o que había naquel momento na variedade xenética da xente que vivía ali, porque nós podemos facer inferencias cas poboacións modernas, pero aí pasaron moitas cousas, non? Nós xa somos conscientes de que hai que mover os datos de maneira que algunhas cousas poderon estar perturbadas polo paso do tempo, pero mirar directamente o pasado é unha maravilla. E nós, hoxe en día, temos técnicas que permiten facer eso, que antes non había. Eso hai 10 anos non se podía facer. E que pasou cos menoritas? Os menonitas é unha desas historias. A ver, nós facemos estudios que son moi xenéricos, que poden, por exemplo, cubrir a colonización de América ou o tráfico de escravos africano, non? Na época das grandes expansións dos imperios europeos, non? Ou cousas así, que son así moi grandes, ou tamén moitas veces adicámonos a estudiar poboacións concretas. Algunhas son incluso poboacionalmente moi pequenas, e os menonitas é unha delas. Os menonitas é unha colonia de anabatistas que viven en... Bueno, esta en concreto é unha colonia que vive en Argentina, non hai moitos anabatistas menonitas en Argentina, e é unha desas poboacións que tamén ten unha historia bastante ben reportada, non documentada, de migración. Porque estes son unha extinción dos Amis. É un movimento paralelo, Paralelo. digamos. Non son Amish, son desa rama, non, como os uteritas tamén, forman parte dese conxunto de grupos que acaban en Ita. Exactamente. Pero un grupo moi pechado, o sea, decir que sí. Con gran alta... Está se me ocurrindo unha pregunta, pero que siga. Sigo? Sí. Non, é que agora que estamos falando de grupos tan pechados, digo eu que a xente cando este escoitando isto se estará preguntando isto como a min. Digo, se son grupos tan pechados, debe haber un momento na súa historia en que esa variabilidade xenética pois deixou de existir, non? Porque se relacionan demasiado entre eles, como os austrias, que acabaron desaparecendo precisamente por relacionarse demasiado entre eles, como dicía Gonzalo. Sí. O que pasa é que o caso dos austrias é eso mesmo levado ao extremo, non? Os menonitas, como outros grupos que nos chamamos de aillados xenéticos, porque teñen pouca interacción coas poboacións locais, non? Porque eles mesmos favorecen que os cruzamentos sexan entre eles, non? Pero bueno, sempre hai certos cruzamentos a veces con grupos de fora, non? No caso dos menonitas nos chamou a atención que realmente non houbo moitísimas oportunidades para facer ese tipo de mestizaxe, porque estos son persoas que veñen de distintas, se foron extindindo de grupos que veñen do norte, primeiro de Bolivia, de México, de Estados Unidos, de Canadá, e a su vez esos veñen de por aí de Centro Europa, que tamén se foron movendo un lado para outro. Teñen unha historia moi ben documentada, non? Entón, houbo tantísimas oportunidades, como por exemplo na poboación xitana, non? No Roma, na poboación romaní, pois que cabería esperar que algo de mistura pois habería no seu xenoma. E, sin embargo, non atopamos absolutamente nada. Non, son grupos que efectivamente se mantiveron certos cruzamentos entre eles, como os tamaños efectivos de poboación son relativamente grandes, pois estuveron bastante ben cubertos en canto a preservar unha cantidad de variabilidade xenética axeitada, non? Pero sí que é certo que teñen algunha enfermidade que ten unha prevalencia máis alta que o que cabería esperar nas poboacións locais, non? Claro. Bueno, en conclusión, xa chegou Gonzalo a esta conclusión, que Leticia e Undargarín pues, foron boas opcións xenéticas por parte dos Borbóns. Dende ese punto de vista, seguro. Esas poboacións illadas xenéticamente, para vos son un luxo para poder explotar,
porque sí que vos aportan información, porque son uns grupos que vos poden servir de grupos de control, ou mesmo, eu coido que os islandeses, que tamén é un grupo relativamente pequeno e pechado, pois analizalos xenéticamente axuda para logo poder facer comparacións, porque tes un grupo moi homoxéneo. Sí, sí, efectivamente. Mira, ahora que falas islandés, pois hai 10 minutos cada chega un email de xente de Decode. Decode é a empresa de que se dedica a explotar os datos do xenoma dos islandeses. Islandia é espectacular porque é un gran árbol xenealóxico. A illa inteira é un árbol xenealóxico. Ti vas pola cidade ou por un pobo e podes ir saudando os teus primos, non? Porque todos son primos. Claro, ten que ser. Sí, a máis ali existe unha tradición espectacular de que todo eso está perfectamente registrado. Todas as liñas xenealóxicas están registradas. Hai unha enorme árbore xenealóxica. E, ademais, agora, hoxe en día, teñen os datos xenéticos da poboación islandesa e os dereitos de explotación deses datos, non? A poboación islandesa consentiu facer este tipo de análisis. Por que é tan interesante? Pois, se ti tes unha árbore tan grande e tes o xenoma desas poboacións, tes aí un caldo de cultivo espectacular para investigar calquera cousa que ten que ver ca biomedicina, non? Quero dicir que é moi posible trazar as mutacións que son responsables das enfermidades en grupos familiares, en xente que está relacionada, coñecendo todos esos datos, non? Escoita isto e dinos se sabes o que. Chopin. Chopin. ¡Qué fenómeno! Que diga un número. O número. Non sei, un nocturno. Un nocturno, ben. Bueno, uy, Pero a ver, xa me estás poñendo con compromisos. No, quen se está asustando son eu. Rubinstein, Arthur Rubinstein. Ah, bueno, un Porque fenómeno. yo dis, tiña que acertalo. Bueno. A ver, podería, porque das millores interpretacións que coñezo de Chopin, para min é Grigori Sokolov, sin dúbida. Bueno, Pero entonces, Rubinstein, por suposto, é outro crack. este era o 55, o nocturno 55, porque facendo así a documentación, resulta que houve un xenetista, Susumu Ono, non sei se te soa, xaponés, que resulta que home este, bueno, pois era tamén como a ti, era músico, estaba así... Non, músico non, eu aporreo aos instrumentos. Bueno, ou aficionado a Pero música. son moi aficionados, sí. Hai xente que os aporrea moi ben. Claro, aporrear tamén ten a súa arte. E resulta que este home estaba tan metido na historia, este dixo, mira, aquí hai un código. Entonces este mirou o esquema deste nocturno 55 e lle sonaba, digo, isto soame algo. E estuvo buscando, dice, C-A-A-A, C-C-C, T-C-C-C-C. E dixo, mira, isto ten o mismo patrón que o último son de RNA polimerasa 2 do rato. E o tío quedou fascinado e se dedicou con unha pianista a coller proteínas e facer un código e convertilas en música. Para mí un desastre total porque as músicas que salían eran bastante deslavazadas, pero bueno, estaba a mensaxe bonita de decir, bueno, imos a misturar o que é a ciencia e coa música. E xa descubrimos que no teu caso a música é unha paixón que está por aí por debaixo, non? Sí, de feito os que me coñecen así xa saben que teño moitos plans no terreo da ciencia e a música. Porque é algo a min me gusta moitísimo a E música. nos podes adiantar algo ou ainda está... Bueno, deixémolo. Bueno, deixámoslo para outra, pero sí, Pero hai a xenética é fascinante. hai moita ciencia detrás da música, moita, e se escribe moitísimas cousas. A música é apasionante. Eu sempre digo que sempre fago unha defensa da obligación que temos moral de que a música ten que estar presente no sistema educativo desde o principio, non? Eu teño moito tempo libre e ás veces fago escapadiñas. E outro día baixei aquí a un club de jazz de Santiago, e fun ver unha jam session e alucinei co nivel dos músicos, non? E digo, pero esta xente que vive, por exemplo, no Milladoiro ten este nivel e ninguén a coñece. Despois enteraste de que estudaron en Berkeley, que non sei que, non sei canto. Sí. E todos queixanse do mesmo, do pouco recoñecemento que existe aquí, tanto
tanto do talento científico como do talento musical. Totalmente de acordo. Aquí hai xente boísima. Me gustaría... Mira, non me podo reprimir. Antes... Non te reprimas. Pois, mira, me ven á cabeza un amigo, Alejandro Vargas, que é seguramente un dos mellores jazzistas internacionais que hai. E témolo aquí en Que te Santiago. toca moito no outro club de jazz, na Sí, Borriquita. sí, exactamente. Para min é un fenómeno internacional, é un referente internacional. E como el, pois hai moita xente que ten unha calidade boísima. Non sabemos o que temos aquí en Santiago. Contar só unha cousa do tema forense. Houve un caso que ocorriu no Reino Unido, que é o caso de Sally Clark, que foi unha muller abogada dunha boa familia, filla dun policía, que tivo a desgraza de que no 96 o seu primeiro fillo morreu de morte súbita ás poucas semanas. E logo, 2 anos despois, no 98, volveu a acontecer. E claro, eso xa parecía moita casualidade. E a policía a detivo. Tanto foi así que a detivo, foi a xuizo, e nese xuizo pois interveu un perito, un pediatra, que é o señor Sir Roy Meadow, que o me dixo, a probabilidade de que haxa unha morte súbita é unha cada 8.500, pero que haxa dúas, o home que fixo dixo, bueno, pois hai que multiplicar 8.500 por 8.500, co cual a probabilidade de que isto sexa por morte súbita é unha entre 73 millóns. Eso foi o argumento que defendeu ante o xurado popular, e o xurado popular de 10 persoas, 8 dixeron que era culpable baseadas nunhas cuestións estatísticas. A muller esta foi condeada, foi á cadea, pero afortunadamente o caso apelouse, revisouse, estuvo o seu marido pelexando, na cadea pasouno moi mal, francamente mal, porque, claro, supostamente era unha asesina de 2 nenos, era do mundo judicial, o seu pai era policía, vamos, era carne de cañón de pasalo moi mal, pero 3-4 anos despois a liberaron, interviu aí incluso a Real Sociedade Estatística do Reino Unido para dicir que esa estatística que se comentou estaba non mal feita, estaba moi mal feita. Pero o único argumento foi estatístico. Sí, pero estatística mal feito. Por exemplo, Antonio Salas... Salas... Pero ten que haber máis probas, non? Pois foi o elemento determinante. De feito, hai quen considera que foi da historia judicial recente do Reino Unido o maior erro de que causou... Pois sí. Levar esta persoa á cadea, que ademais tivo un final lamentable porque non superou todo isto, os 4 anos alcoholizouse e acabou morrendo. Que supera algo así? Claro, sí, é toda unha desgraza, pero isto é unha cuestión de cultura estatística. Vos, cando ides como peritos aos suizos, tedes que explicar moi ben todos estes conceptos para non caer en cousas que pasaron aquí neste caso que están mal feitas. Por exemplo, isto de multiplicar a probabilidade, non, eso é cando sucesos independientes, non? Claro, efectivamente, non tiveron en conta primeiro que moi probablemente había factores de susceptibilidade xenética. Claro, se pasou unha vez, o mellor que pasaba é que era un problema xenético, entonces é moi probable que volva a suceder. Que se tivese o mellor outro terceiro fillo, podería ter pasado e iso non o tomaron en conta. Exactamente, como unha enfermidade que se transmite xenéticamente, hereditaria, pois é moi probable que se un fillo ten a enfermidade, pois un irmán ten tamén moitas probabilidades incrementadas a ter esa mesma enfermidade. De feito, na apelación fixeron un recálculo das posibilidades e dixeron resulta que é unha cuestión xenética, pois a probabilidade de que o segundo fillo lle pase isto é unha entre 100, co cual, recalculando, as posibilidades é unha entre 850.000, que xa vai moi lonxe de unha entre 70 e tantos millóns. Ese é un dos problemas técnicos. E outro problema técnico do que falaron é un problema un poquinho máis complicado de entender, que é a falacia do fiscal. Para min é unha das cousas máis complicadas da xenética forense. Bueno, hai moitas cousas moi complicadas, non? No Instituto de Medicina Legal se fan retos deses todos os días. Un xuiz non ten por que saber de probabilidades, nin os abogados, nin os fiscales, non? Simplemente para eso chaman os peritos, para que lles axuden a interpretar probas que para eles en principio son complicadas. Entón, no mundo forense hai... eu me atrevo a decir que seguramente é unha das especialidades médicas
onde hai os estándares máis altos de todos. Internacionalmente, todas as pericias están tremendamente estandarizadas. En principio, eu sería capaz de reproducir exactamente o mesmo resultado aquí que en Estados Unidos, que en Argentina, que en calquera país de Asia ou calquera país do mundo, non? Porque temos esos estándares de traballos. En eses estándares tamén está o estándar de comunicación da proba. É dicir, como se debe comunicar esa proba. Hai equipos de traballo, onde, por suposto, hai estadísticos tamén, que traballan continuamente para estudiar cal é a mellor maneira de comunicar a proba de maneira que non se malinterprete. Por exemplo, hai moitísimas maneiras, e iso os xuristas saben moito mellor que nós a veces sufrimos un pouco deso, no sentido de que eles están traballando para as súas partes, non? Entón, teñen que formular as preguntas que efectivamente axuden a defender os seus clientes, non? Entón, ás veces, nesas formulacións dialécticas formulan falacias. E hai moitas falacias, a falacia fiscal, a falacia de defensa. Por exemplo, unha das falacias típicas é, por exemplo, se eu analizo un perfil de ADN e eu podo comunicar que ese perfil de ADN, bueno, de unha maneira así sinxela, non? Imagínate que ese perfil de ADN hai un en 100.000, non? Ou un en 1.000.000. Pois eso podría ser o abogado da defensa podría dicir, bueno, pero entón eso quere dicir que hai moitos máis que poden ter ese perfil xenético, non? Se hai un en 100.000, eso quere dicir que na cidade de Coruña, por exemplo, ou en Galicia, pois hai varios desos, pode haber unha dúcia deles, non? Que de xente que ten exactamente ese perfil xenético. Eso é certo. Dice, home, sí, é certo. É certo, porque isto é unha cuestión poboacional. A idea é que esa formulación non é correcta, porque non todos eses, bueno, en principio, dende o punto de vista do perito, non ten por que ser correcta, porque non todos eles seguramente teñen a mesma probabilidade de deixar ese vestixio biolóxico, non? Que estamos analizando. Entón, é o xuiz o que nese momento nos ten que dicir, bueno, é que non é solamente esa persoa que contribuiu a esa mostra, pudo ser tamén esta outra. Entón, nós podemos cambiar a formulación e axudar ao xuiz a reinterpretar a proba. Pero, en principio, hai un principio de proba, esa persoa está sendo investigada por algo, non? Porque hai certos indicios e estamos investigando a esa persoa e non outra de todas as persoas que puideron contribuir. Se ten que ver dentro do contexto. Entonces, claro, nese caso non é o mesmo a probabilidade xuntando con outras probas. Por exemplo, no caso do caso de Sally Clark, o que ao final se pudo explicar, se pudo facer comprender no xuizo de apelación foi que, inda que recalculando as probabilidades estas, unha entre 850.000, de ter unha doble morte súbita, é un fenómeno moi raro. Pero eso tens que comparar con outro fenómeno máis raro, que se hai estatísticas de mulleres que en Reino Unido asesinan a un fillo, asesinan a outro. Esa probabilidade era de 1 cada 2 millóns. Ou seja, que era moito máis a probabilidade de ter esa doble morte súbita era moi pequena, pero aínda era moitísimo máis remota, máis pequena que unha nai asesinase a 2 fillos. Entonces, tiña o doble de probabilidade de ser inocente que de ser culpable. Entonces, cando caeron en conta deso foi cando a liberaron, e aínda máis. Revisaron outras sentenzas, outros casos de outras mulleres no que fixera de perito a mesma persoa que logo acabaron despedindo por aplicar unha mala estatística, sí, esta de multiplicar as posibilidades, tiveron que outras 2 mulleres condenadas por unha cousa semellante tamén quedaron en liberdade. Sí, sí. Entón, isto da formación en estadística é bastante máis complicada de entender do que parece ao principio. Moitísimo máis, claro, por algo hai especialistas, non? Efectivamente, unha especialidade. Eu non son estadístico, pero sufro tamén isto porque de alguna maneira teño que intentar entender por lo menos mínimamente o que sucede na estadística que a mí me afecta ou a que eu necesito, igual que as matemáticas. Nós temos xente doutorandos e sempre temos matemáticos ao noso redor, non? Porque nos axudan, facemos moito traballo multidisciplinar. Bueno, entón aquí lo que se di nas películas de ¿hay algún médico na sala? Xa queda anticuado, habría que preguntar ¿hay algún xenetista na sala ou algún estatístico? A verdade é que sí.
Antonio Salas, moitas grazas por acollernos tamén. Bueno, o agradecido son eu. Moitísimas gracias a vos. Bueno, eu quedo un ratiño máis por aquí para que me fagan un análisis. Vale. Non, porque teño algunha dúbida sobre o de Albertiño. Pero Ai, non, sí. que non saia de aquí.